O marisco galego en risco ante a chegada masiva de produtos do exterior, que moitas veces non respetan a súa orixe. Os profesionais alertan que a calidade e o futuro do sector están en xogo. Coas festas de Nadal aumenta a preocupación polo marisco que chega ás nosas mesas. Segundo expertos do sector, a presenza de produtos foráneos é cada vez máis visible. Sinalan e engaden que, aínda que anteriormente era habitual que algúns destes produtos se fixesen pasar por galegos, hoxe a situación é máis complexa. Eu creo que xa en xeral. Non se pode decir que o estén facendo pasar polo noso xa neste momento. O que sei que hai moitísimo de fora, pero moitísimo. Farán de todo, iso eu non o sei. Terallo que mirar quen lle corresponde. Pero antiguamente esa práctica era bastante habitual. Sabíamoslo que era bastante habitual. En estes momentos non sei se siguen ca mesma práctica, encontraron outra diferente ou a veces vas aos supermercados ou así, e sabes etiquetas que poñen que a procedencia que non é daqui. O patrón alerta tamén dunha perda de valor do produto galego e lembra que, sen unha diferenciación clara, o consumidor pode non valorar a calidade. Eu percibo que está perdendo ese valor. Igual había que impulsar, porque as cousas non se coidan, pérdense. Entonces igual había que seguir impulsando a calidade do noso produto, que sigue sendo da mesma calidade ou mellor, é excepcional, pero se non lle facemos tampouco, lle explicamos ao consumidor, igual lle dá igual unha cousa que outra. E no momento que lle dé igual unha cousa que outra, vanlle a vender case ao mesmo precio o malo que o bo. A situación afecta directamente aos mariñeiros. Segundo destacan, esa demanda que antes se notaba nestas datas agora desapareceu. Pero eu sempre falo de ventas do que lle pagan ao mariñeiro. Eso non existe. Iso que había fai anos, que chegaban estas datas, sabías que había un repunte, sabías que os precios subían, tal cual, eso ahora non se nota. E se se nota un pouco, se antes pasaba prácticamente todo o mes, ahora son 2 días. Aqueles 2 días se acabou, non nada máis. Pero sí que notas moito que hai de outros sitios, porque non hai esas ansias por comprar, esas ganas de comprar. O futuro do oficio tamén preocupa. O relevo xeracional non está asegurado e a reconversión faise difícil. É de difícil reconversión, digámoslo así, sabémoslo todos. A xente máis nova pois ten que abandonar. E é lóxico. É lóxico, é moi lóxico, porque non vai que se vai a quedar. Que lle ofreces? Moitas veces estamos a falar de relevo xeracional, a mí dá máis risa, pero que lle ofreces á xente? Que relevo xeracional lle estás ofrecendo? Véndeslle fume? O problema non se limita a unhas poucas especies. O berberecho, a navalla ou o marisco sen cuncha son algunhas das mencionadas. A tendencia é complexa e, segundo os profesionais, pesimista se non se toman medidas. Todas, a meixa japónica, fina, babosa, berberecho, navalla, todo o que teña conchas e o que non as entra todo. Se isto non revirte de algunha maneira, é imposible. A industria alerta da necesidade de impulsar a calidade e garantir a orixe do marisco galego para que este siga sendo competitivo e recoñecido polo consumidor, especialmente nun período clave como o Nadal.